Coa presenza da práctica totalidade dos alcaldes dos 7 concellos polos que discorrerá a proba, esta mañá era presentado en Lousame a 7ª edición do Cen do Barbanza, que organiza o Club Deportivo International Trekkers Barbanza SAR. A cita regresa este ano tras dúas edicións en disputarse debido a COVID. Será os días 25 e 26 de xuño. E bueno, esta é a 7ª edición, como sabedes, ben despois de 2 anos que estuvo a proba paralizada por motivos da pandemia. E bueno, é verdad que tiñamos a moitas ganas de realizarlo, ¿no? para pechar o círculo. Lousame será ademais este ano o concello anfitrión. O municipio será punto de saída e de chegada desta proba, un referente nas carreiras de ultradistancia en Galicia. É a proba do ultrafondo de Galicia por excelencia, non, é unha, hai que dicir que é unha proba que non é competitiva, está reconocida pola Federación Galega de Montañismo, entón ten o respaldo total da Federación Española, non, de Montañismo. Eso quer dicir pois, que é un referente non solamente a nivel galego, sino totalmente a nivel nacional. Unha das probas que son máis importantes. E animar a todos os participantes, tanto autonómicos, estatais e internacionais, porque se quedan puntos de Dinamarca, de Centro Europa, de moitos sitios a esta proba. A carreira discorrerá polos lugares máis destacados do Barbanza, poñendo tamén en valor os principais atractivos desta comarca. Subimos nada máis salir de aquí de Lousame, subimos ao Monte Muralla, despois baixamos a Caraterras de Rianxo por Castro Barbudo, nos metemos en Boiro, subimos pola calzada dos Castelos e Vitres, imos ata Curota, ata o Miradoiro Vallinclán, xa vamos virando e nos metemos en lugares como Castro de Baroña, o Porto do Son, volvemos xa cara a Lousame por Arxelles e por Berrimes. A organización agarda completar as 300 prazas disponibles. O prazo de inscripción abrirá o 28 de febreiro, prolongándose ata o día 15 de xuño. Para máis información ou inscripción, os interesados poden consultar a web itrekkers.org. Ademais dos 7 concellos polos que discorre a proba, a cita conta tamén coa colaboración da Mancomunidade Barbanza Arousa e tamén de numerosas empresas da comarca, que coa súa axuda fan posible o bo desenvolvemento da mesma.